No Recuncho temos falado moito de videoxogos que dan o salto ao cine, pero menos do percorrido inverso, de obras de outros medios que chegaron ao videoxogo. Si, falamos un pouco de series do Xabarín que tiveron videoxogo, pero pouco máis. Saúdos de Iago Gordillo. Isto é Un día un xogo. Hoxe imos ir a un pequeno poboado rodeado de romanos. Falamos do Asterix Maxi Delirium. Asterix e Obelix contan con máis de 30 adaptacións en videoxogos, dúas delas deste mesmo outono de 2023. Pero hoxe imos ir até o 2001, ata este Asterix Maxi Delirium que saiu en PlayStation PC, da man de Paula Rivera. Boas. Hola, Iago, que tal? A xente fiel do podcast xa coñecedes a Paula, investigadora e profesora na Universidade de Vigo que traballa en investigación relacionada con videoxogos. Dalle, Paula. Veño a falar de un xogo preciosísimo da PlayStation 1, o Asterix e Obelix, que forma parte da miña infancia coa miña prima, lóxicamente. De que vai? Porque é especial para min. O Asterix e Obelix é un xogo que ten un modo historia normal e despois ten uns pequenos minixogos dentro do propio xogo e é moi curioso. A min gustábame mogollón porque, foi o primeiro xogo que me pasei xunto coa miña prima en modo cooperativo e é fantástico. É fantástico porque recordo esas tardes, eu vivía nun pobo e a miña prima vivía en Ourense, era a que tiña a Play 1, pirata, lóxicamente, e entón, que por cierto, por favor, non pirateedes, pero daquelas era o máis habitual, e recordo que ela chegaba o venres pola tarde e entón empezábamos a xogar a estes minixogos, porque eran cooperativos e recordo que xogábamos o venres pola tarde, sábado pola mañá íamos a comer, sábado pola tarde, pola tarde pola noite e o domingo pola mañá. Que pasa? Que era un xogo que non se podían guardar os minixogos. No momento que ti apagabas todo, tiñas que volver a empezar dende o principio. Polo tanto, tiñas que pasar eses, non recordo se eran como 12 minixogos, non o recordo. Era moi gracioso ter que pasalo todo seguido. Que facíamos? Deixábamos a consola encendida pola noite, en pause, e continuábamos pola mañá. Estamos a falar da primeira xeración de consolas baseadas en CD e que non podían recurrir a guardar no propio xogo como pasaba nos cartuchos de Mega Drive ou Super Nintendo, por exemplo. E aquí cando aparecen as tarxetas de memoria, aínda que pode que non todos os xogos dirasen delas. Polo demais, neste Asterix 1, 2, 3 saídos para PlayStation, estamos ante unha especie de party game colaborativo. Entón, estes xogos eran cooperativos, entón, miña prima e máis eu facíamos estrategias. Nos xogos que a mí non se me daban moi ben, como os de que había un de equilibrio horroroso, era como unha carreira de escudos nos que ti o personaxe tiñas que correr, saltar vallas, agacharte e ao mesmo tempo levabas como un romano nun escudo arriba e tiñas que manter o equilibrio. Ese, por exemplo, eu era horrorosa e nunca se me deron moi ben os xogos de carreiras en xeral. Quizás por eso non teño carné de conducir. Entón, pois eso, era fantástico non poder pasar de un fin de semana xogando dunha maneira sana e así había outros xogos que a mí se me daban mellor, como o de comer, por exemplo, que era, pois eso, unha combinación de teclas no mando e recordo con moito agarimo e porque nunca o dábamos pasado, non? Realmente era un xogo no que sempre chegábamos como a última pantalla e por algunha razón a miña prima tiña que marchar para ir o luns a clase. Entón, sempre o fin de semana volvíamoslo a intentar. Ata que non fai moito, de feito, o acabamos pasando. E foi como unha liberación persoal, non? Como algo que tiñamos pendiente na vida.
E foi fantástico ver as letras ao final, sin guardar o xogo, e que realmente o modo historia era o de menos, era o que non nos gustaba, realmente non, porque non había parte cooperativa. Quedas con algún minixogo en particular? O de comer era fantástico, o a carreira de romanos horrible. Había un de catapultas que era tamén de destruir, non? E era fantástico tamén. E quizás o que gardo así con máis a nivel estrategia, non? Era un de recoller como ingredientes para unha poción, na cual o que facíamos era miña prima era Asteris, eu era Obelis, sempre foi así, e sempre había que claro, esta parte era que pasaba, ti tiñes que ir recollendo os ingredientes, pero o resto de participantes quitabanche, roubabanche os ingredientes. Entón facíamos unha estrategia de ti corres polos ingredientes, eu vou detrás de ti, no momento que vexa alguén, pégolle, non? Para que alguén, unha das dúas, podiese ganar e poder pasar de pantalla. É maravilloso, fantástico. Graciñas, Paula. Hai que dicir que nestes minixogos podían xogar até 4 persoas con só 2 mandos, evitando así ter que depender de comprar un adaptador para máis mandos, o coñecido como multitap neste sistema. Das 30 adaptacións de Asteris que dixen que existen, a meirande parte delas só saíron en versión PAL para Europa. E neste caso, este Maxi Delirium ou Mega Madness, segunda versión, foi desenvolto por Infogrames e quedou no catálogo de PlayStation 1 e considerase abandonware en PC, non foi rescatado posteriormente. É un xogo que pois non é moi coñecido, de feito non ten ni página de Wikipedia, se iso vale como algún termómetro de algo, e a música que estamos a escoitar neste episodio pertence a outro xogo de Asteris que saiu para PlayStation 1, non a este, pero ten un ton semellante para ambientar. É un xogo simple que non pasará a grande historia dos videoxogos, pero que, como tantos outros xogos de menor relevancia, é suficiente para dar historias como a que nos acaba de contar Paula, para quen se atopou con el, e son historias que tamén merecen ser contadas. Non queirades saber o tempo que lle din eu a demo dun xogo reguleiro como era o San Francisco Rush 2049, pero iso é unha historia para outro día. Isto é Un Día Un Xogo, o micropodcast de Recuncho Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se che gusta o que facemos, necesitamos a túa axuda. Tes o noso Patreon onde podes contribuir a cambio de escoller contido para esta sección, aparecer nos créditos e máis recompensas. Tamén axuda que nos deixes un like e te suscribas se estás no YouTube. Mañá, outro xogo.